Un pouco pa atrás, xa vedes, hai un coche parado, hai outro alí. Boas. Complicada a manobra. Moi complicada, todos os días así. E de estar esperando 20 minutos aquí a que baixen todos. 20 minutos pa un tramo que normalmente che leva canto tempo? Menos dun minuto chegar á miña casa. A xente ahora baixa toda por aquí e facemos un jirijuai que isto é insoportable. Non levamos aquí nin 2 minutos, xa baixa un de feito do coche. Viste? Vedes? Intentar falar con eles. Vedes o que todos os días? Catro coches parados. Cinco, seis, sete. Os conductores baixando directamente. A ver, es que realmente, a ver, la verdad es que los vecinos que viven por aquí deberían ponerle solo residentes, ¿eh? Si tiene coches detrás. Me ha pasado mil veces. Hay que ser un poquito también comprensivo. Tú no sabes lo que aguantamos todos los días aquí. Vale, calma. En primer lugar. Calma. Llama a la policía local. Sí, por favor. A la de Pontevedra. Que día pa atrás, se queres salir, que día pa atrás e dá a volta alí. Isto todos os días. Todos los días a las horas punta, 9 de la mañana y 2, 3 de la tarde. E a última hora da tarde. Sabendo que gastaron un dineral en abrir unha carretera pola parte de atrás de Montecelo e non a usan. Ahora dalle por baixar todos os taxistas, os particulares, que xa se ve, as ambulancias que xa miras. Donde se mete tanto coche? Todos os días é igual. Ellos viven aquí y bueno, yo trabajo en el hospital y muchas veces hay este problema. Si habilitaran, que es cosa del ayuntamiento, y decir: "Mira, esta zona se corta solo para residencia", o ampliar, o no sé, pero buscar una solución. Jesús, outro dos problemas que tedes é o tema dos accidentes. Xa houbo varios. Xa hubo varios accidentes. Un é precisamente fai 2 semanas. O coche quedou desfeito por un chaval que viña a exceso de velocidade. Eu mirei precisamente. Esto está a 30. Por la normativa municipal, esto debía estar a 10. E aínda así os coches van a 30. Ni a 30 non hai ningún. Lle dices algo aos taxistas porque non collen a outra alternativa, lle di que non lle dá gana, que eles teñen dereito a vir por aquí. Eu comprendo que teñen dereito, pero ti si, eu teño que vir por aquí porque vivo aquí, non me queda outra. As ambulancias é igual. Non sei por que teñen que vir por aquí con emergencias, porque cando se encontran un coche aquí non son capaces de pasar. Jorge, e isto que hai aquí neste muro? Estos son camións de gran tonelaje que pasan por aquí a toda velocidad, vamos. Xa non collen. Xa non collen, entonces, además non se importa nada, marchan, xa é a segunda vez que me dan, fun a falar ao concello solo por a velocidad, porque me deron aí eso medio morro para salir da casa e levaron un coche, un morro por diante. Herminia, xa vemos que a limitación de velocidade e os badéns non serviron de nada. Vos que pedides? Dirección única pa nós, o sea, de residentes. Non ambulancias, non taxistas no, a xente ten outros sitios por donde se non viven aquí non hai por que pasar por aquí, porque nos están fastidiando.